chegando ao aeroporto, casi, poñendo o título aí na cola dos pasaportes, non? E non só pola publicación, quero dar as gracias na miña participación aquí hoxe, sino tamén porque, aínda que soe de falsa modestia, creo que, a ver como digo isto, para min hoxe é un placer estar aquí e a xente que sabe que deste traballo que eu fixen durante eses meses, casi que tamén para min non ao igual ou mellor do mesmo xeito que os autores que teñen feito xa publicacións sobre iso ao longo de todo este ano, pero sí que considero tamén a Paz Andrade así como un pouco meu, non? Por así decirlo. E entonces agradecemento aos organizadores tanto persoal como profesionalmente. A miña presencia aquí hoxe tamén debe ser fundamentalmente a petición da editora para facer a presentación destes diarios inéditos. Algúns deles, a excepción, son inéditos todos, a excepción dos de Nova York, como contarei máis adiante, que xa foron publicados no Faro de Vigo. Bueno, polo menos desde eso teño constancia deles, porque nos fondos do arquivo de Valentín apareceron ao mesmo tempo que os manuscritos e os mecanografados apareceron tamén as publicacións no Faro de Vigo. Como empeza este achegamento ao arquivo de Valentín Paz Andrade? Iso é algo que moitos dos que estades aquí sabedes. Eu traballo no Consello da Cultura Galega e no fin do brau de 2011 se me fixo o encargo de ter que, en principio, ordenar e un pouco... Non, ordenar non quero dicir porque iso corresponde a Pilar, pero sí digitalizar o fondo e facer un pouco a organización dese fondo que en Samil se conservaba. Na presentación fai un inciso, na presentación que aí aparece incluín algunhas fotografías e algúns orixinais, a maioría son orixinais e tamén fotografías que aparecen sobre os viaxes, un pouco para introducir o que eu vou a falar. Decía, polo tanto, que o traballo foi un traballo, desgraciadamente, empezamos tarde, por así decirlo, porque foi un pouco contrarreloj. Desde o punto de vista do investigador, e no meu caso como historiadora, foi como chegar a unha mina de diamantes, por así decirlo, diamantes en bruto, porque ese fondo, e non me vou a estender moito falando só do fondo, pero sí quero deixar constancia que é unha xoia, non só desde o punto de vista dos historiadores da política ou da literatura ou da historia do século, da historia de Galicia, sino tamén para todos aqueles investigadores de economía e da pesca. O Consello da Cultura Galega asinou un convenio coa familia de Paz Andrade e mediante este convenio nos o que fixemos foi digitalizar ese fondo, un fondo que nos concentramos fundamentalmente no tema cultural, no tema de manuscritos e todo o que se refería á correspondencia, principalmente. Fundamentalmente a poesía tamén foi toda digitalizada. No que non entramos foi no tema da pesca e nos estudios de economía pesqueira e nos estudios si se digitalizaron os manuscritos de Galicia como tarefa e da marxinación de Galicia e desas obras culmens. Pero hai moitísimos artigos orixinais de todas esas publicacións nos que el edita artigos en revistas. Hai a biblioteca, tal como dixeron aquí anteriormente, acaba de dicir ora o señor Cochón, que comentaba que tiña comprado unha biblioteca galega en Vigo, e son consciente e poido afirmar que esa biblioteca é riquísima, vastísima, e que sobre todo agora facendo a edición dos diarios, me dou conta de que a riqueza intelectual deste home, bueno, é unha cousa moi obvia e non vou a descubrir nada novo, pero que realmente é moi relevante. Hai referencias incluso a psiquiatras alemáns, a outros autores de diarios de viaxes como Darwin e Humboldt, continuadamente nos textos. Entonces, comentaba que este achegamento ou este coñecemento, no medio de todo este papel, de toda esta documentación, que teño que dicir, antes de entrar máis a fondo no libro, e teño aquí subrayado, pero de maneira ben destacada, o labor de Pilar como fiel vixiante de todo este material. E quero facer especial mención a ela
desde un xeito tamén cariñoso e, sobre todo, porque me abreu as portas da súa casa e con unha confianza tremenda, e creo que nese sentido tamén o traballo fundamentalmente foi moi bon por iso, porque houve moi bon entendemento entre os que ali traballamos con ela. Pero me gustaría tamén dicir que é un labor que ten que ser recoñecido desde o punto de vista non só como viúda nin como muller que defende ou ama a obra do seu esposo, sino que para a xente que traballamos en arquivos ou que temos traballados en arquivos, e tendo en conta que ela non fixo ningún tipo de titulación sobre iso, tivo unha capacidade de traballo e unha capacidade de ordenación que para os que ali fomos a traballar foi moi boa e de moita axuda. Polo tanto, falando dela, tamén agradezo fundamentalmente a ela, por suposto, porque ademais, como direi finalmente nas conclusións, este traballo non foi só todo o traballo de catalogación, a digitalización e a edición destes textos, etc. Eses viaxes a Samil e eses viaxes a esas estancias na casa de Pousa Nova foron tamén unha aprendizaxe como persoa e desde o punto de vista tamén como profesional. Desde logo que estou moi agradecida. E como tamén estou agradecida a Alfonso en que tivera a confianza depositada en min e que ademais non houbera ningún tipo de trabas para facer este traballo desde o punto de vista en convenio co Consello da Cultura Galega. Entonces, agora teño que falar do libro, evidentemente. Hai unha cuestión, xa non me lembro porque ese traballo foi a contrarreloj, pero sí que sei como empezaron a surdir a idea de facer o libro. Hai unha persoa que creo que intervén esta tarde, non está ahora aquí, que é Miguel Anxo Seixas. A él se lle ocurre un pouco a idea de facer esta obra. Nos traballamos codo con codo no arquivo, el como representante de Alfonso coas institucións, e eu un pouco como xerenciando un pouco as peticións, como moitos de vostedes saben, de todos os investigadores que querían facer algún tipo de obra, e actuamos un pouco de custodios do fondo, así como Paco e Nieves, que están aquí tamén hoxe, de Industrias Pesqueiras, que son tamén figuras importantes nesa posta en valor do fondo e do arquivo coa digitalización das fotografías que fixeron desde ali. Entón, decía que a Miguel Anxo se lle ocorre facer esta publicación e que tamén Enrique Alvarellos no mesmo momento fala con el de que quere publicar algo que esteña inédito. E entre os dous, a Miguel Anxo e a min, se nos ocurre que os diarios de viaxes sería unha cuestión importante. Pasado un tempo, finalmente a cousa chega a concretarse. Este libro vai a ser o número 17, Diario de Viaxes, da colección Rescate da editorial Alvarellos. É unha colección que Alvarellos pon en marcha en abril de 2005 e que leva recuperado, como o seu propio nome indica, rescata obra inédita, dispersa ou esquecida de grandes autores da nosa cultura, como Pedrallo, Cunqueiro, Risco, María Mariño, etc. A colección recibe, ademais, en 2008 o Premio Irmandade do Libro á mellor obra editorial e está dirixida por unha persoa que tamén non coñezo personalmente, non sei se está aquí, Olivia Rodríguez, que é a directora da colección e que participa tamén, creo que mañá, neste congreso. Que vamos a topar no libro? O libro hai algunhas cousas das que se falaron xa aquí, e no libro de Tucho Calvo, que creo que leo antes un pedaciño cerca dese capítulo, fala de que, efectivamente, nesas entrevistas, el mismo titula algúns dos capítulos como Periplo del Pacífico Tropical, El Valle Andino de las Garzas, que é no Valle do Cauca, en Colombia, Guanajuato, Pátzcuaro, todos en México, todos estes lugares, a excepción, creo que, do de Nova York, non estou segura se no libro de Tucho aparece, aí nesa obra se fai referencia que existen esas viaxes e que hai gran importancia nelas. Eu con esa idea, un día, non me lembro como estaba iso ordenado, xa non me lembro, atopei un pouco os diarios dispersos en diversas carpetas e aí foi un pouco a maneira de ter a idea de facer o libro. Polo tanto, o que vai a incluir van a ser, infelizmente, de todas as viaxes, como falou antes Tucho tamén, non temos constancia, non hai constancia escrita, desgraciadamente dos de Buenos Aires e de Chile non hai. Os que nos vamos a editar serían os de México,
mellor dito, cronolóxicamente empezaría por Nova York, México, e despois, esos no ano 54, e no ano 1955, os de Colombia e, finalmente, tamén unhas últimas, unhas folliñas que tamén atopamos sobre unha viaxe a Brasil e unha parte tamén dunha chegada a Argentina, de sobrevolando a Pampa. Neste diario de viaxes, as características xerais, por así dicilo, da figura, a mí me gusta resaltar varias cousas. Por unha parte, me gustaría resaltar varias cousas. É un Paz Andrade, agora me preguntaban antes aí nunha entrevista para a tele, que se creía que se iba a descubrir un Paz Andrade diferente ou un Valentín que non era recoñecido. Creo que hai un apuntamento específico que é ese Paz Andrade ou Valentín íntimo, por así decirlo. E, ademais, un Valentín viaxeiro anónimo, que a min personalmente me gusta, porque, aínda que sería interesante, como hai uns días falaba, que tivera referencias ou fixera referencias a esas persoas que visita, por exemplo, en Nova York, hai constancia, cos diarios, de entrevistas con Bali Guy e Arturo Souto, e, de feito, logo vos lerei un extracto dun das escenas vividas en Nova York, que se chama Éramos tres galegos en Broadway, e aí pode ser perfectamente que foran eles dous. O que pasa é que ele non fai nunca referencia a figuras, ni siquiera fala de si mesmo. Son as descripcións en terceira persoa, pero que veñen a reflexar un pouco esas interioridades e eses gustos del. Por exemplo, fai moitas referencias á arte, fai moitas referencias, incluso é moi descriptivo, como en xeral na prosa tamén, pero neste caso, no resto da prosa, pero neste caso nos diarios é moi descriptivo. Creo, para aqueles que estiveran nos lugares que el visita, por exemplo, no de México, fai a ruta da independencia, que casualmente hai uns anos eu visitei algúns deses lugares, e resultoume bastante, non sei se emocionante, pero sí como volver a estar pisando aquelas rúas, de Querétaro, San Miguel Allende, Guanajuato, os lagos de Pátzcuaro, todo isto en relación sempre, como dixo Tucho, con eses viaxes que xo explicou el, non o vou volver a dicir eu, que a través da FAO realiza entre os anos 50 e 70, e que son a excusa, ou por así dicilo, son os cursos de capacitación agraria, pero desde logo, pesqueira, pero desde logo que hai unha parte persoal e unha parte íntima neses diarios ou nesas viaxes que están incluídas nestes textos. Por exemplo, outra cuestión, aparte desta maneira de esta visión da arte, das culturas indígenas, por exemplo, en México fai unhas descripcións das diferentes culturas precolombinas según vai visitando diferentes monumentos, diferentes lugares, por exemplo, dos aymaras, dos tarascos, dos mayas, dos aztecas. Hai toda unha explicación moi interesante que para aquel que non coñeza o mellor ou que teña interese polo tema, eu creo que vai resultar non innovador, pero sí un pouco a súa visión sobre estes lugares. E despois creo que unha das cousas máis importantes que se van a destacar aí son as referencias continuadas a Galicia. E son referencias non de vocación en todos os casos, pero sí son referencias, como diría, sempre buscándolle aquela esencia, aquela maneira de, por exemplo, nos temas da pesca, hai logo vos leo uns exemplos, hai un texto que é o Periplo del Pacífico Tropical, que é unha experiencia que el fai, unha experiencia de campo de traballo, neses cursos de capacitación pesqueira, fai unha viaxe polas Islas Gorgonas, por toda esa costa, nun barco que se chama Onda Goya, e aí, aparte de referencias que logo falarei do tema pesqueiro, que é tremendo a riqueza de vocabulario que ten, é unha cousa exquisita, no tema da Galicia fai referencias incluso de como do que el vai vendo de como os mariñeiros pescan e como en Galicia se podería mellorar iso, en relación do que falábamos antes de algunhas cuestións que falaban de Galicia como tarefa, que facía ese tipo de referencias, etc. Por lo tanto, creo que esa relación con Osorio Tafall, como falaron antes, foi fundamental, eses viaxes foron fundamentales, é moi importante destacar, por suposto, que a relación ou o motivo polos que vai ali é polos cursos, etc., pero que esa importancia e esas referencias a Galicia creo que son un dos apuntamentos máis destacados.
Como decía, vou a ler uns textiños. No caso de Nova York, como vos decía, falaba de que son publicados algúns deles, non todos, no Faro de Vigo, son 14 textos, e un deles, como decía, chamase Éramos tres galegos en Broadway. Creo que este é un fiel reflexo desas referencias a Galicia das que vos falaba. Éramos tres gallegos, entre las 3.000 o más butacas bajas del Radio City Music Hall, como tres gotas de agua en el Hudson. No obstante, cuando la proyección comenzó, también comenzó a disminuir nuestro complejo de inferioridad. La película se titulaba así, Brigadum, casi Brigancio, casi Betanzos, para tres gallegos flotantes en la espesa riada humana de Nueva York e inopinadamente anclados en la más fastuosa sala de Broadway, el título descubría perspectivas prometedoras. Así como uno entra en el restaurante para que le sirvan pámpano empapelado, entra en el cinema para adquirir imágenes. Con el pescado atiende a premios del estómago. Con las imágenes, apetencias de los ojos, que son las bocas del alma. Tanto el alimento íctico como el fílmico puede resultar más o menos grato a nuestro paladar, puede ser saboreando con mayor o menor complacencia por nuestra visita. Una música suave pero estimulante ayudaba a intensificar nuestra impregnación en la teoría de las afinidades raciales, que iba desarrollándose en la pantalla. La acción ocurría en la céltica Escocia, de valles profundos y laderas frondosas, en la Escocia pura y rural, Brigadum, que lo mismo podía ser Bergondo, con sus campesinos endomingados, sus jugosas praderas, sus bosques centenarios, servía de fondo a la aventura de dos americanos dedicados al turismo cinegético en tan apartado escenario. Rompieron a sonar las gaitas tonadas populares, se improvisaron bailes en el rueiro del lugar, presidido por un crucero de piedra, mientras los viejos se calentaban en torno a la ladeira. Otras escenas de feria reproducían el desfile de campesinos conduciendo aves, frutos, granados. En los paisajes húmedos y verdecentes, reproducidos con pleno realismo cromático y volumétrico por el cinemascope perfeccionado, las vacas, marelas, como las nuestras, estiraban su testuz por fuera del screen, como si nos hubiesen reconocido o si esperasen, en vista del inopinado reencuentro, una caricia de nuestras palmas sobre sus curvadas ancas. Aunque la película no era corta, la ilusión duró poco. Los potentes órganos adyacentes a la enorme boca del escenario abrieron los registros a sus cataratas sonoras. Después, desde el subsuelo, como tripulación sentada en la cubierta de una nave que navegara verticalmente, la orquesta ascendió hasta la rasante prevista. Al alzarse el telón, matemáticamente sincronizadas, 80, 100, 120 juveniles piernas femeninas comenzaron a evolucionar sobre el tablado, todas torneadas por igual, movidas por el mismo resorte, aunque en diferentes giros, y tan precisas en sus despliegues y en la composición de sus cuadros que no llegaba uno a apreciar debidamente si a la armonía de las bases correspondía en belleza lo edificado en ellas. Hemos de suponer que sí, pero el automatismo de las Chorus Girls relegaba a segundo término la gracia dorada de sus encantos. Salimos. Tras el inmenso hall de entrada, nos esperaba aún el ardor irisado y fulgurante de las luces de Broadway, que no volvió a impresionarnos. En la pantalla interior de cada uno, las dispares imágenes que acabábamos de adquirir y alojar en la recámara del recuerdo, así las de celuloide como las de carne y hueso, siguieron sucediéndose unas a otras durante largo rato. Las primeras con el ritmo de la vida, las segundas con el ritmo de la máquina. Nueva York, octubre de 1954. Este é un exemplo desas referencias a Galicia, como decía, e tamén desa gran descripción que el fai, e isto é continuado. É dicir, un lee isto e parece que está sentado ali no escenario, na platea de Broadway, esperando que vendo a actuación. Outros exemplos, no caso do periplo, relacionado cunha terceira apreciación que falaba antes do tema da pesca e dese vocabulario tan rico, para alguén como a min relacionada moi estreitamente co mundo do mar, hei de decir que o texto do periplo do Pacífico tropical, ese sí que é realmente emocionante, porque a descripción non é dun mero testigo que vai ali mirando como van largando e como van levantando, sino que é un verdadeiro protagonista, incluso coa descripción de como se vive nun camarote dun barco pesqueiro que pode ser en Colombia ou pode ser no Gran Sol. A min recordoume moito este texto a unha obra de Ignacio de Aldecoa que se chama Gran Sol,
e é dunha riqueza de vocabulario tal e dunha descripción, como decía antes, exquisita. Chámase Noche en el mar. La luna, al fin mujer, faltó a la cita. Nos dejó solos con Orión, en medio de la tibia y rutilante soledad marina. É que, fai un inciso, en certa maneira, incluso ás veces estes textos parecen poesía, non? Bajo un cielo despejado, pero sin animación estelar, sobre un mar tranquilo, pero inmenso, al doblar la bocana del sur, se hace realidad la metáfora del poeta marinero y gallego Manuel María, outra referencia a Galicia. Es la mar, isla de agua, rodeada de cielo por todas partes. E en canto da descripción, que eso está máis adiante, a descripción aquí. O texto do que falaba antes relacionado co vocabulario pesqueiro chámase, todo o texto do periplo é así, pero hai unha parte moi concreta que se chama El ballet de la muerte radiante. Ahora toda la atención está concentrada en la estela de la nave. La estela ahora pierde su estéril lirismo y gana una dimensión fecunda. En ella se han sumergido las tanzas, con sus anzuelos camuflados para la pesca al curricán. Atados a la banda del puente o en la toldilla de popa, los cordeles tirantes y paralelos van arando la superficie rizada. El día tiene ya una transparencia total que se comunica al agua, recamada con cegadores reflejos. Hay poco margen para la ansiedad. Las líneas, ahora una, después otra, comienzan a denunciar repetidos convulsivos tirones en el extremo del sedal. La mano, entonces, suelta más o recoge el cordel, mientras la pieza enganchada se debate con angustioso azotar de aletas sobre la espuma. La resistencia y la convulsión persisten, desesperadamente, cuando la pieza es izada. El contacto con el agua se pierde, las vejigas natatorias claudican, el cuerpo colgante, balanceándose al extremo del aparejo, agita las aletas, curva su largo torso estremecido en el prólogo de la muerte, contra las amuras, la borda, la toldilla, las maderas de la cubierta. Bueno, e así sucesivamente, que estaría lendo aquí toda a mañá, pero non é plan, non? E temos que deixar algo de misterio para o libro, senón. No caso de, hai outro exemplo tamén que quería ler, o de México. De México tamén, bueno, de México, como decía antes, nesa visita que fai, hai varios lugares, e hai moitas descripcións, como dicía antes, de cultura indígena, non? Entón, fala, hai un texto que penso que é na parte de Guanajuato, e dice: la vieja matrona india, de facciones anchas y aceitunadas, se sienta a la entrada de la pulquería. Desde la mañana a la noche se pasa horas y horas batiendo entre las palmas de sus manos la masa laminable de las tortas, que van pasando a otras más jóvenes y también femeninas manos para ser tostadas en la plancha ardiente. He aquí una estampa inevitable en todos los poblados, ferias y aún ciudades de México. Más que la gracia de un oficio tradicional, parece reflejar un rito de la raza. El rito residual que perdió su aire religioso, pero que seguirá viviendo tras el crepúsculo de los ídolos mientras México sea México. Isto é un pequeno avance do que se pode atopar no libro. Calquera dos tres grandes grupos, tanto Nova York, México como Colombia, e esas pequeniñas últimas aparicións de Brasil e pode ser que sobrevolando a Pampa en Argentina, supoñemos que de camiño a Chile, son un pouco, ou son así un pouco o reflexo do que hoxe queríamos presentar aquí. E hai un pouco para suplir esa falta de referencias ao exilio, etc., ou a xente que podía, e sobre todo, visitaba ali, pero das que non fai referencia nos diarios, vou a rematar co final dun discurso que dá en México na clausura dos cursos de capacitación pesqueira, no ano 54, precisamente. E aí o discurso en castelán e no remate supónse que hai xente tamén, hai moitos galegos que ali asisten a escoitar polo que se di, e finaliza con estas palabras que, aínda que non teñen moito que ver directamente cos diarios de viaxe, porque os diarios de viaxe están en castelán, si ten que ver con esa idea da que se falou antes tamén varias veces, tanto Villares como os outros intervintes, creo que Tucho, da relación da lingua, e da importancia que el dá a esa relación entre a importancia da lingua galaico-portugués. E tamén decía un pouco para suplir esa relación que tivo, porque neses viaxes, e é un pouco pena que non aparezan esas descripcións que seguro que ten tido feito sobre Bos Aires e as visitas coa colectividade e coa xente do exilio. Dice así: e agora, galegos de México, dúas verbas na nosa lingua. Na lingua que nunca foi somentes verbo de labradores e mariñeiros, senón tamén de reis e trovadores,
dos homes do traballo material e do traballo mental, na lingua galaico-portuguesa que en unión do castelán e o inglés cubren todo o mapa das Américas. Somente nesta lingua, no doce e quente verbo que bebe a leite natal, un galego que retorna ao vello lar despois de peleriñar 2 meses e medio polos camiños de México, un pouco como colofón a eses viaxes, pode baleirar o seu corazón nos corazóns dos seus irmáns emigrados, nos corazóns chagados polo cravo rosaliano da saudade, que somente se arrincará no día xubiloso e luminoso do retorno definitivo á nosa terra. Polo tanto, agradezo de novo a posibilidade de participar aquí e que me gustaría, sobre todo eso, facer outra vez referencia á importancia que tivo este traballo para min no Fondo Valentín Paz Andrade. Non me gustaría volver a insistir máis, pero, bueno, quero que me gustaría que quedara ben reflectido a importancia que ten Pilar neste arquivo. Todo o mundo sabe, todo o mundo cita nos prólogos, etcétera, etcétera, pero, de verdad, ninguén é consciente do que esa muller ten na cabeza. Porque ainda a semana pasada, buscando unha documentación, aínda que agora eso lle quedou, non está como ela o tiña todo da súa mão, porque nós, ademais de catalogalo, pois metímolo en carpetas máis novas, etcétera, etcétera, non? Pois ela faltaban uns papeles e eu dicíame, pero busca ali, busca na segundo caixón do despacho, e eu pensando, no, eso aí non está, hasta que ao final estaba, efectivamente, cambiado de carpeta e todo estaba, é dicir que o control que ela ten do material foi moi importante para este traballo que fixemos desde o Consello da Cultura Galega e para este rescate. Nada máis. Moitas gracias.